Ola, chamome Manuel e hoxe vou entrevistar a miña avoa. Ola, chámome Pilar e son a abuela do Manuel. Pilar, vouche facer unha serie de preguntas sobre a túa horta. A primeira pregunta é: que produtos da horta empregades para o autoconsumo da casa? Pois casi todo o que pomos na huerta. Que produtos sembrades en cada época do ano? Pois, sobre todo na primavera, cando máis se sementa, porque é cando o tempo é mellor. Pero, por exemplo, as patatas sementámolas no mes de abril e recollémolas no mes de setiembre. E despois pomos, como ven a primavera, bo tempo, pomos xudías, tomates, pimientos, cebolas, zanahorias, moitas cousas. E cando se recollen? Pois iso vaise recollendo según vai servindo. Se hai as xudías, collémolas. Se hai os tomates, collémolos. Dependendo de según vai crecendo e se vayan desarrollando. E hai algunha época do ano que a horta non teña ningún alimento? Pois aquí é raro que estea sin nada. Pero do mes de febreiro ao mes de abril, que é a época que a xente trata de librar as fincas para traballar as terras para despois facer a nova sementeira. E cal é o produto da horta que máis se emprega na cociña? Pois na cociña emplease moitas cousas, pero eu creo que un dos máis que van en todos os platos casi é a cebola e a patata. Que comida facedes grazas aos produtos da horta? Pois mira, se queres facer a tortilla de patata, xa ten que levar patata e cebola. E despois hai moitos platos que levan eu, por exemplo, se guiso carne, botolle cebola para moitos platos, se lle bota cebola. Despois outros ingredientes, claro, que hai da huerta. E que vexetales con que vexetales facedes conservas? Pois hai varios, pero entre eles poden ser para facer con xudías, tomates, pimientos, calabacís, pepinos, tamén se poden botar moitas cousas que pomos na Bueno, huerta. Pilar, moitísimas gracias por escoitarme. Vale, de nada, Manuel.